En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra destaca que a situación respecto ao mildio segue sendo en xeral moi favorable. Segundo a Estación Fitopatolóxica do Areeiro, a campaña non está a amosar agresividade no patóxeno. Esta semana non se atoparon novos síntomas en acios, con control total da frutificación nos que foron anteriormente atacados, estando algún deles xa totalmente seco. E só manchas abundantes e danos significativos en plantas abandonadas. As predicións meteorolóxicas pros próximos días indican un risco baixo, polo que o persoal técnico da estación recomenda simplemente manter a vixilancia nos viñedos, especialmente nos que vaian quedando fóra da protección teórica dos funxicidas. Os técnicos tamén sinalan que a aparición de manchas novas illadas non deben importar en exceso a curto prazo, sobre todo se hai ventos secos e se os síntomas se detectan en partes altas con elevada densidade de vexetación. En canto ao oidio, o persoal do Areeiro destaca a ausencia de síntomas, pero sinalan que cómpre aumentarse a vixilancia e procurar reducir a frondosidade das viñas máis vigorosas para facilitar a aireación e reducir a humidade relativa a nivel dos acios. Tampouco se espera a aparición de novos síntomas de botrite debido ao tempo seco con ventos do nordés e as temperaturas elevadas que acompañarán estes días. Ademais, a aplicación de produtos está a controlar a situación do black rot, pero é recomendable manter a vixilancia en viñas con historial de danos por este fungo, mesmo tamén se a meteoroloxía non é favorable á súa evolución, xa que poden xerarse problemas futuros de infeccións mal controladas. Esta semana non se capturaron adultos de abelaíñas do acio e malia o aumento de ninfas do vector da flavescencia dourada, aínda non é necesario comezar os tratamentos preceptivos, senón arrincar as plantas enfermas infectadas que aínda non foran eliminadas. Tamén é necesario eliminar as vides abandonadas que poden albergar o patóxeno aínda sen presentar síntomas. En canto a outras incidencias, observáronse brotes de erinose e enfermidades da madeira nas comarcas do sur da provincia e é probable que aparezan máis nos próximos días por mor da suba de temperaturas. Empezamos no 2005 aquí na casa de meus abuelos, e foi unha fase de sobre 6 anos moi bonita. Por circunstancias despois tuvemos que pasar a Cambados, que, bueno, pois eran unhas instalacións que tamén nos axudaron a crecer, pero eu tiña claro de que algún día teníamos que volver pa aquí. E Rodrigo Méndez cumpriu este obxectivo. Bodegas Forjas do Salnés inaugurou as súas novas instalacións en Meaño, un acto ao que acudiron centos de persoas. Pero que hai xente que son 20 anos de traballo que levamos facendo. Eu casi che podo dicir que o 80% da xente que está hoxe aquí neste evento, eu tomei unha copa de viño ou estuve tomando unha botella de viño ou falando de viño algunha vez con todos eles. Entonces, despois de 20 anos indo por todo o mundo, hoxe aquí hai xente de Panamá, xente de Chicago, xente de Mallorca, de toda España. Eu tamén quixen facer un evento e involucrar aos meus amigos bodegueros e a veciños de aquí. Hoxe hai moitas bodegas de Rías Baixas aquí cos seus viños. E un pouco sempre foi a nosa idea de facer viño, facer pueblo e facer comunidade. Pero o eso de facer comunidade para nós é moi importante. Un dos asistentes foi o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, selo de calidade ao que pertence Forjas do Salnés. Dende a DO destacaron o traballo que a adega fai na elaboración dos seus viños, especialmente na súa aposta polos tintos. Personas como esta, como Rodrigo Méndez e súa familia, toda esta empresa que está a Forjas del Salnés, debía de haber moitas, pedimos moitas na denominación de origen Rías Baixas, porque é unha persona que aparte de ser unha persona extraordinaria como persona, é un gran conocedor do mundo do viño. Esta xente traballou por estas variedades, está facendo viños de guarda nas variedades tintas, son uns viños extraordinarios, e creo que tamén temos que apostar algo por estas variedades que xa son unhas variedades antiguas en Galicia, son unhas castas antiguas e polo tanto tamén temos que facer algo. É un nicho pequeno que hai aí, pero que sí o temos que aproveitar. Actualmente Forjas do Salnés elabora 33 marcas de viño. En común teñen a súa aposta pola tradición e un coidado traballo en adega. A xente a veces pregúntanos, xa vedes, son 33 marcas diferentes que elaboramos, pero temos unha premisa superimportante que é o clon primitivo do albariño. Entón, nós donde vemos unha cepa vella en calquer casa de Meaño, calquer viticultor, que aí vamos, facemos unha selección, mandamos a viverista e seguimos, queremos seguir tendo ese patrimonio genético que eu penso que en algún momento se estaba perdendo, porque é máis fácil chegar, coller unha cepa e plantala. Entonces, pa nós eso é a premisa de empezar a facer un bo viño, parte de eso, do clon. Trabajo, esfuerzo, calidad, riesgo, bueno, hay muchas cosas, porque hoy puedes apostar por los vinos de aquí, pero hace 23 años este era un sistema de grandes bodegas, de una filosofía muy diferente a la que tienen hoy esta bodega y muchas más, que ha cambiado absolutamente el perfil de productor de la zona. Que hemos pasado de grandes, ahora hay mucha gente pequeña que con 3 hectáreas, con 4 hectáreas, con 2 hectáreas hacen proyectos, eso no existía antes. Neste amplo catálogo conviven tanto elaboracións brancas como tintas. Precisamente esta aposta polos viños tintos é unha característica que vén marcando a traxectoria desta adega. Hay que tener muy claro que tienes un nicho de mercado muy concreto. O sea, esto no es un vino tinto de aquí, no es un vino para un señor que bebe Ribera del Duero o Rioja clásico. Hay que enfocarlo mucho a vinos perfil norte de Europa, vinos de zona fría. Yo empecé con Rodri y la primera propuesta, cuando yo dije, vamos a elaborar tus viñas, él me dijo, yo tengo la encomienda de mi abuelo de hacer vino tinto. Y digo, yo, ¿a ti vino tinto aquí? Yo no sabía ni que habías visto. Y yo le dije, mira, tío, si se puede hacer, lo voy a hacer. Y empezamos primero con las variedades que había aquí, Caíño, Espadeiro, Loureiro. Difícil al principio porque no entendíamos nada y no había una experiencia, no había un... Y rápido nos dimos cuenta que podíamos encajar, sobre todo yo me dio la sensación que el Caíño podía encajar mucho con un perfil de Borgoña incluso. Ellos decían que el Loureiro era el vino de aquí, digo, vale, pues se puede hacer todo. ¿Qué ha pasado? Bueno, primero que las salas han evolucionado, los sommeliers son muy jóvenes, quieren cosas nuevas, se atreven a esto. Segundo, el cambio climático. El cambio climático para las variedades tintas aquí en Galicia ha ayudado mucho. Y bueno, yo creo que son vinos muy internacionales, más demandado. en Estados Unidos, en Alemania, en Inglaterra, que a lo mejor en el mercado local. El local a lo mejor sí, pero ya cuando pasas al territorio nacional es mucho más complicado. Polo de momento estes cambios favoreceron a estratexia da familia Méndez, aínda que son conscientes de que de cara ao futuro haberá retos no camiño. Dentro de 20 años, todo nuestro mundo tiene un hándicap muy grande actualmente, que es el clima y el agua. Para nosotros este cambio, hasta este punto, nos está favoreciendo. Hay un cambio de consumo, es decir, la gente está volviendo a consumir mucho blanco y menos tinto. ¿Qué pasa aquí? Que el perfil de vinos que tenemos en Galicia, por la propia naturaleza ácida y fresca, es casi como un espíritu de blanco. Entonces yo creo que con el cambio climático van a tener mucho más interés. Vamos a poder ver ya vinos muy serios que ya llevan 10, 15 años en botella, que eso es lo que te engancha a la gente. Y bueno, los blancos y los tintos son modas. Para inaugurar estas novas instalacións, os responsables de Forjas do Salnés rodeáronse de numerosos amigos. Todos puxeron en valor esta aposta da adega, destacando o intenso traballo que levou a familia a chegar a este punto. A familia Méndez para min é das mellores familias que levo conocidos en moito tempo, eh? Non somos amigos de fai moitos anos, pero sinceramente é tan intenso, son unha familia tan humilde, tan generosa, tan boa, que pa min é un apoio absoluto que lle teño que aportar sempre, en todo o que poida. E algún día vai ser viceversa, porque non teño ningunha duda de que esta bodega hasta agora navegou hasta onde está, pero dentro de 5 ou 6 anos eu penso que vai ser unha das grandes bodegas de España, non de Galicia, senón de España, xa coa proyección que ten a nivel internacional, o apoio que ten externo tamén de Raúl Pérez, ten moitas cousas, e a genialidade que ten Rodri profesionalmente. Está claro, o proxecto que teñen aquí é un proxecto diferente, non é un viño calquera, é un viño diferente, apostaron por algo novo no mundo do viño, apostaron por os tintos de Galicia ahora que veñen forte, non quero dicir que non haixa outra xente que non o fixera tamén, pero creo que veñen un proxecto novo, con aire, sangre nova, e a mí me parece que esta vai ser unha das grandes bodegas de España, e do mundo, xa verás. Tampouco faltaron as autoridades a esta inauguración. Dunha banda, o alcalde meañés, que celebrou a decisión da familia Méndez de instalarse no concello. Felicitalo por apostar polo rural. Isto genera empleo, genera riqueza e tamén axuda a fijar población. A xente xoven pode ter traballo aquí, fija población e beneficia a todo o mundo. Esta é unha aposta pola innovación, pola calidade, pero sin renunciar ás súas raíces nin ás súas tradicións. Tamén asistiu o director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias. José Balseiro destacou o apoio que Forjas do Salnés recibiu da Xunta de Galicia, cunha achega de case 440.000 euros para a posta en marcha deste novo proxecto. Está moi ben empleados os fondos que se veñen empregando todos os anos no tema do sector vitícola, ben sea para as inversións das bodegas, como é este caso e outros moitos, ben sea para a promoción de viño en terceiros países. En definitiva, estamos totalmente orgullosos dos enormes premios e constantes galardóns que está recibindo os distintos viños de Galicia. Unhas instalacións que para a adega significan un paso máis no seu camiño cara ao futuro, mantendo a vista posta na excelencia. Eu sempre digo, en calquer sector de Galicia se fan produtos bons, pero creo que temos que apartar o complejo a un lado, agora xa temos que buscar a excelencia, pero nos viños, no leite, nos quesos, e iso é o que nos falta, cando empecemos a buscar a excelencia. Entonces, estas instalacións eran necesarias para buscar ese siguiente paso, non? E agora xa o siguiente paso tamén é introducir pois a seguinte generación que xa vai empezar a traballar e que vayan collendo riendas e ilos formando, que ao final isto non tería sentido se non hai xente detrás. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Gran Bazán en Vilanova de Arousa estivo de festa. A adega celebrou o seu 45 aniversario, unha traxectoria que dende hai 9 anos está unida a Bodegas Baigorri. Nuestra llegada a Rías Baixas fue una apuesta deliberada por la excelencia. Veníamos del mundo del vino tinto, en concreto de Bodegas Baigorri. Una bodega en Rioja Alavesa, el mejor sitio del país, a mi criterio, para elaborar un vino de estas características, y queríamos llegar al lugar donde, sin duda, se estaba elaborando el mejor vino blanco de España. Gran Bazar, por su trayectoria y su buen hacer, representaba exactamente eso. Con un recorrido inigualable y muchísimo margen de mejora, miembro fundador del Consejo Regulador, con un viñedo singular y una puesta en el mercado acorde con su situación y características desde el primer momento, fue nuestro objetivo. Y se hizo el milagro. Nestes anos a nova propiedade non perdeu o tempo. A adega medrou, apostou por novos viños e por abrir novos mercados. Durante estos 9 años en Gran Bazán, entre los hitos más destacados podemos citar la remodelación integral de toda la infraestructura de la bodega desde sus cimientos. El número de trabajadores prácticamente se ha duplicado. El viñedo ha pasado de 15 hectáreas en el Valle del Salnés a 36 hectáreas en esta zona, todas alrededor de la bodega, más otras 15 hectáreas en el Ulla para nuestro proyecto de vino espumoso. Todas las plantaciones se han llevado a cabo tras una minuciosa selección masal. Particularmente creo que Manuel Otero se sentiría muy orgulloso de esta gestión. Prácticamente hemos triplicado la facturación. Las exportaciones han pasado del 25% a casi el 60% con presencia en 40 países. Desde el primer momento nos hemos certificado según el modelo internacional IFS. Nuestro área de enoturismo está en plena expansión con más de 15.000 visitantes al año. Hemos implementado una política de sostenibilidad según los estándares internacionales Fair and Green. Se han implantado paneles solares para conseguir un consumo energético responsable y sostenible. Hemos lanzado al mercado dos nuevos vinos blancos, incluido el que presentamos esta tarde, además de un espumoso y un tinto gallego. Un destes novos viños foi presentado na celebración deste 45 aniversario. Chámase Gran Bazán Santalla e sae ao mercado a colleita do 2024. Está elaborado con uvas recollidas en parcelas de Sanxenxo, nas parroquias de Nantes e Vilalonga. Lo que para nosotros representa una unidad de paisaje, una unidad de paisaje productivo muy diferente a lo que tenemos aquí. Aquí en Tremoedo, en esta finca, en términos de suelo, elaborarlo de manera similar a como hacemos nuestro Don Álvaro de Bazán. Estamos hablando de fudres de 2.600 litros, en este caso solo uno, es solo un fudre, son 3.000 botellas lo que vamos a elaborar de Gran Bazán Santalla. Y es un vino vertical, es un vino fino, es austero, pero es potente. Gran Bazán aproveitou tamén esta festa para presentar á nada do seu buque insignia, o Gran Bazán Etiqueta Ámbar 2025. Se han hecho 37 ediciones de este vino y yo he tenido la suerte de participar en las últimas 7 de ellas. Sin duda que fue el desafío más grande, fueron los zapatos más difíciles de llenar. Es un vino donde recae toda la responsabilidad, todo el peso de la trayectoria de esta bodega y es el vino que históricamente aquí se ha conocido como el Gran Bazán. Un vino donde tiene que conjugarse la gracia y la delicadeza de la variedad, pero a la vez mostrar fuerza, amplitud, untuosidad que obtenemos de la crianza de estos meses. Estas foron dúas novidades, pero o presidente da compañía adiantou que queda moito camiño por diante e que a aposta de Bodegas Baigorri por Gran Bazán é clara. Y no es por presumir, pero todavía tenemos alrededor de 28 proyectos pendientes que iremos haciendo realidad con el paso del tiempo, siempre que las ventas nos sigan acompañando. La política familiar es clara desde el primer día. Todo el beneficio generado en Rías Baixas se seguirá invirtiendo aquí. Después de estos 9 años en la zona, hemos de reconocer que nuestro trabajo se ha visto recompensado, pues como resultado del mismo llevamos 2 años consecutivos en el ranking 100 Best, que califica las 100 bodegas más importantes del mundo en experiencia enoturística. Somos los únicos representantes de Rías Baixas en este listado, por ahora, porque esperamos que pronto se sumen más, ya que el potencial de esta zona es enorme. Aposta por Gran Bazán e tamén pola denominación de orixe Rías Baixas. Nuestro Consejo Regulador, por quien siento un enorme respeto y agradecimiento. Su compromiso con viticultores y bodegueros y su visión sobre el presente y el futuro de la denominación le convierte en una entidad modélica en nuestro país y pone de manifiesto que no es necesario tener una gran infraestructura ni un gran volumen para actuar con total claridad y eficacia. En nuestros 9 años de estancia en Rías Baixas, me siento especialmente orgulloso del trato que el Consejo Regulador dispensa a los pequeños viticultores y bodegueros, que desde el principio crearon una denominación con su esfuerzo, trabajo, ahínco y perseverancia. Ellos son la esencia del mundo del albariño. Nesta celebración de 45 anos de historia non faltaron os representantes institucionais. Por parte da Xunta estivo a conselleira do Medio Rural, que puxo en valor a traxectoria da adega e a súa mirada cara ao futuro. Gran Bazán é un magnífico exemplo desa Galicia que queremos proxectar ao mundo. Unha Galicia moderna, aberta, orgullosa das súas raíces e comprometida coa excelencia. Tamén representades algo esencial para o noso rural: emprego, actividade económica, innovación, fixación da poboación e confianza no potencial da nosa terra. E o máis importante, representades a centos de persoas que ao longo destas décadas traballaron e se esforzaron cada día para transformar Galicia nesa Galicia calidade. Ao acto asistiron tamén representantes do Concello de Vilanova de Arousa e clientes e amigos de Adega Gran Bazán. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A denominación de orixe Rías Baixas asistiu á primeira edición de Wine Mad, que se celebrou en IFEMA Madrid. Trátase dunha feira internacional do viño á que acudeu da man da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Agacal, que contou cunha caseta de 210 metros cadrados no pabillón 5 do recinto. Alí, adegas desta denominación acudiron como expositoras e 25 marcas de Rías Baixas participaron no túnel do viño que albergou a caseta do Agacal. Foron moitos os profesionais que se deron cita no túnel do viño da caseta da Consellería do Medio Rural para probar estas marcas atlánticas de diferentes anadas. Unha de 2021, dúas de 2023, 11 do 24 e 11 do 25. Un exemplo máis da convivencia das diferenzas nos viños de Rías Baixas. Estas marcas tamén son un exemplo das distintas tipoloxías de viños da DO como crianza sobre lías, tintos, viños varietais como algún Rías Baixas condado, entre outros. O secretario xeral deste Consello Regulador, Ramón Huidobro, desprazouse a Wine Mad para mostrar o seu apoio ao sector de Rías Baixas presente. Alí coincidiu con adegas da denominación, así como con profesionais do sector e tamén co director do Agacal, Martín Alemparte. Actividades como Primavera de Portas Abertas son un escaparate para a ruta do viño Rías Baixas, que segue sendo un dos itinerarios españois preferidos polos enoturistas. De xeito que a fin de semana do 22 ao 24 de maio, Primavera de Portas Abertas rexistrou unhas 800 visitas, entre buses do viño, actividades dos socios e visitas gratuitas a adegas. Uns datos que mostran o bo posicionamento deste programa organizado pola Axencia de Turismo de Galicia dentro do calendario turístico de Galicia. As experiencias no mundo do viño de Rías Baixas seguen sendo un gran atractivo pros enoturistas, que en menos dun día esgotaron as 182 prazas dispoñibles nos sete buses do viño que partiron de Pontevedra, Santiago e Vigo. Ademais, máis de 360 persoas visitaron pola súa conta algunha das 17 adegas participantes na primavera de Portas Abertas e preto de 250 persoas atrevéronse con algunhas das 12 propostas especiais dos socios desta ruta do viño. Esta 15ª edición da Primavera de Portas Abertas resultou todo un éxito. Así o explica a súa xerente Lorena Varela, quen demostrou a súa satisfacción co resultado desta edición. Varela agradeceu tamén aos socios o seu esforzo e profesionalización por apostar por este programa con actividades diferenciadas e dixo de calidade cada nova edición. Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Syngenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de Origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon.